Vamos a pasar á última mesa antes de que María Barral, a alcaldesa de Betanzos, tamén despida esta xornada. Esta é unha mesa moi interesante porque é unha mesa sobre boas prácticas municipais en materia de igualdade. Había moitas, e seguro que non están aquí todas as que son, ni moito menos, pero sí son todas as que están. E, polo tanto, era importante tamén facer un reparto territorial, non? E ter en conta non só experiencias municipais, aquí hai unha experiencia de mancomunidade que era moi interesante que estivera. Bueno, como decían as miñas compañeras, facer un chascarrillo antes de empezar a mesa, se non o fago, revento. Me decía antes, non me gusta a palabra empoderamento. A miña amiga Patricia, non me gusta a palabra empoderamento. Bueno, a mí me gusta a palabra empoderamento, pero vinculada ao que ten que vincularse, non? Hai unha muller que é Marcela Lagarde, que é unha pensadora mexicana feminista, Marcela Lagarde, que é unha das autoras académicas, que unha vez nunha cena pasábamelo moi ben con ela e decía: as mulleres, en todo caso, o término hai que explicarlo moi ben, porque as mulleres non se van a empoderar tecendo mantas, non? E a isto llengado a Betty Friedan cando decía aquelo de que as mulleres non tenemos orgasmos limpiando el suelo de la cocina. Entonces, claro, os termos hai que situarlos na xusta medida. Entonces, os termos hai que situarlos na xusta medida, as palabras temos que empregalas cando toca empregalas, non? Entón, si entendo tamén o que dixo Patricia, claro, porque os termos hai que empregalos correctamente, e cando o termo se utiliza sin parar e constantemente, pois, lóxicamente, o termo perde a forza polo que naceu naquel cumio de Pequín no ano 95 que falamos antes, efectivamente, non? Así que está ben tamén a reflexión, non queda xa corroto. Bueno, antes de nada, vamos a pasar xa as palabras ás 4 compañeiras que están nesta mesa, e a primeira que vai a tomar a palabra, está por aí, é Ana Balsa. Ana Balsa é a única que non é política das que está na mesa, e ela tiña que estar hoxe aquí porque ela é a alma, o sentido, a forza, a que xestiona, que ten a cabeza todo o día nesa mancomunidade do Salnés tan diversa, tan mediática tamén, esa mancomunidade do Salnés con unha mestura política a veces difícil, e ela leva moitos anos ali traballando, elevando pois un montón de temas, pero sobre todo levando as políticas de igualdade, traballando codo con codo co CIN, que é un CIN moi peculiar, é un CIN de 5 concellos grandes, non de 5 concellos moi pequenos, sino de 5 concellos como Cambados, como Vilanova de Arousa, como estamos falando de Ribadumia, o sea, concellos non son enormes, pero son concellos que superan todos os 5.000 ou 6.000 habitantes, e, sin embargo, teñen un único CIN, logo Vilagarcía ten o seu, por suposto, Grove ten outro, tal, pero elas teñen un mancomunado que xestiona 5 concellos con 5 partidos políticos distintos, non sei se 5, pero desde logo 4, e en unhas situacións a veces complexas. Digo, desde o punto de vista político, que isto é importante telo en conta. E é unha boa práctica, porque é dos 5 que eu me atopei ao longo da miña vida profesional, cas cousas claras, cunha planificación moi seria, con profesionais que van ao quid da cuestión, que se reparten polo territorio, e un CIN moi particular. Me parecía unha boa práctica por eso, non? Porque na provincia de Pontevedra, 5 concellos moi distintos, organizando o servicio de atención ás mulleres desde posicións de partida moi distintas, posiblemente grazas a esa profesionalidade que teñen as persoas que ali traballan. Entonces, bueno, Ana, que ela vai dicir que non, pero eu vos digo que a alma e o corazón dese centro, pois é a persoa que se senta hoxe aquí para explicar ese proxecto, e me parece, bueno, pois moi interesante que este. Así que tú a palabra, Ana. Vale. Bueno, eu poñome moi nerviosa, falando en público non é o meu traballo é detrás dunha mesa. Bueno, cando eu cheguei á mancomunidade no 2019, cheguei a encomendarme unha de moitos proxectos que levo dende a auga, concesións de caudal, ou PERTES, ou proxectos de turismo, o CIN. E un compañeiro díxome un día que me estaba pasando o lado oscuro. Eu non entendía moi ben por qué. Eu decía o lado oscuro será o lado violeta, o lado, non sei, pero o lado oscuro non entendía moi ben. Bueno, agora mesmo o CIN non é o lado oscuro da nosa mancomunidade. O CIN ten o seu sitio, que é o que ten que ter, ten unhas profesionales moi boas, a directora, que é abogada e letrada en exercicio, unha psicóloga, unha xente dinamizadora que a incorporamos hai 2 anos, porque creemos moi importante o traballo para que as mulleres
volvan á vida sociolaboral, é fundamental, é que sin eso non hai nada. O sea, non podemos pasar dunha dependencia paternal a unha dependencia marital e despois a unha dependencia do Estado. É que eso non funciona así. O sea, a muller ten que reivindicar o seu sitio, a súa posición ca súa formación. Nos facemos todo o posible porque entre nos programas integrados de emprego, no obradoiro de hostelería se a súa decisión, formacións para a formación ao empleo a través da orientadora laboral, para o emprendemento tamén facemos charlas e sobre todo damos sempre charlas de igualdade en todos os programas de formación que temos, porque claro, temos que chegar a todos os sitios e bueno, principalmente a rapazada máis nova. Nos gestionamos un CIN, forman parte 5 concellos, 2 deles son un poquinho máis pequenos, outros teñen máis poboación. É moi complicado a xestión, a verdade que sí, pero facémolo ca mellor intención. Nos temos un centro, sabedes que hai un real decreto que determina os recursos que debe ter como mínimo o CIN. Entonces, nos temos un servicio central en na rúa Ourense, en Cambados, pero a maiores as nosas técnicas desprázanse aos concellos que están máis no rural para chegar así ás mulleres que teñen máis dificultade de acceder según a que recursos ou atención psicolóxica ou xurídica. Neses traslados que fan, ademais, topámonos ca circunstancia de que moitas mulleres teñen a menos ir xusto ao seu concello a tratar un tema moi persoal como pode ser unha violencia de xénero. Entonces, como nos movemos polos diferentes concellos, sinten mellores anonimato, mellor presentándose a mesma profesional e vai a outro centro que o mellor está menos coñecida, claro, dá esa parte de independencia. E despois, en tema de custes, por exemplo, nos temos a abogada, a letrada e directora, psicóloga, a xente de igualdade e a xente dinamizadora, e temos un presuposto que estimamos para 2023 de 118.000 euros para xestionar o CIN en 5 concellos. É un presuposto reducido. O custo final foi de 133.000, pero, bueno, a marxe de maniobra foi relativamente pequena. O custo para os 5 concellos, ao final, gracias á subvención da Secretaría Xeral de Igualdade, que nos subvenciona 92.000 euros, máis ou menos, foi de 40.000 euros, que foron 8.000 euros por concello. Quero dicir, inasumible se fixese de maneira individual, porque con 8.000 euros non podes ter unha directora, unha psicóloga, unha abogada ou unha dinamizadora ou unha... imposible de todos os xeitos. Gracias ao coñecemento das persoas que ben saben de igualdade, pois estamos facendo novas actividades de empoderamento, aínda que non guste a palabra tanto, e de emprendemento. Fixemos o ano pasado o primeiro foro de emprendedoras, algo completamente diferente. Queremos quitar a etiqueta de víctimas ou de mulleres vulnerables, porque somos vulnerables nunha situación determinada, que non tivo un problema grave na súa vida, que non se veu, non sei, nun momento un pouquiño máis vulnerable, pero iso é un momento, iso hai que superalo. As mulleres somos mulleres e somos fortes e, bueno, podemos facer moitas cousas, aínda que nun momento, unha situación, podamos ser un poquinho máis vulnerables. Entón, bueno, nos si damos esa atención á xente vulnerable. É importantísimo a vontade política. Sen vontade política non podemos facer nada. Pero tamén é moi importante a motivación dos técnicos que traballan todos os días atendendo as diferentes usuarias cas diferentes casuísticas. Agora mesmo temos o problema da inmigración, un problema bastante grave porque veñen ao noso país, están 3 anos prácticamente de maneira irregular, o único que se favorece é a explotación en casas, traballando, coidando, e bueno, necesitamos coordinar mellor cos servicios sociais que nos derivan a moitas desas mulleres, agora tamén moitos homes, moitos rapaces entre 18 e 34 anos, que queren traballar e non poden obtelo a risga, pero non poden traballar, é algo que non se entende, sinto moito, pero non se entende.
Non entendo que se lles poda dar unha axuda, que está ben, pois en un momento necesita, pero que non se permita traballar, veñen con ganas de traballar os postos que aquí non se queren. Entonces, bueno, necesitamos maior coordinación cos servicios sociais dos concellos. Nós estamos na mancomunidade, aínda que nos movemos, claro. Logo, os servicios sociais, dependen dos seus concellos, teñen os seus propios xefes. Esa é a nosa problemática. De todas formas, aínda con todo, creo que estamos a facer unha boa xestión. Temos grandes apoios e esperamos seguir tendos, non sei. Gracias. Sí. Pois agora ten a palabra Ana Velleira. Ana Velleira bueno, pois a responsable, a concelleira de Igualdade do Concello de Lugo. Queríamos que houbera poucos concellos grandes, pero este proxecto de A Velleira leva moito tempo en marcha. Está moi consolidado na cidade de Lugo. Ana leva moito tempo tamén como concelleira de Igualdade, lle gusta ser concelleira de Igualdade, ademais leva tamén as cuestións económicas, mestura moito a promoción económica cas políticas de igualdade e creo que esa experiencia merecía a pena que se contara, non? E así, pois así é, aquí está ela, a chamamos e enseguida, pois, lle pareceu magnífico participar con esa boa práctica que está, bueno, pois moi vinculado a un programa de igualdade, como ben sabe, que exactamente se chama Programa Socioeducativo en materia de igualdade. Como dixen antes, é certo, ela ten moita actividade no ámbito da igualdade, da economía, da promoción económica, pero este programa era moi interesante e están aquí para contarlo, así que Ana ten a palabra. Bueno, moitísimas grazas, primeiro de nada a FEGAM pola invitación, a Laura Seara e a todas as mulleres monstruas que nos precederon, non solamente pois esa cobertura, ese paraguas lexítimo, ¿no? Elaborando esas leyes de consenso e non disenso tan necesarias para o tema de igualdade, como non a todas as compañeiras de todas as mesas, porque eu son das que opino que todos os días que traballamos aprendemos, ¿no? Eses coñecementos ten que quedar totalmente instaurados pois no noso imaginario e na nosa práctica política. Vou empezar con unha crítica, como a sempre, e despois outra. Pero no, primeiro de nada, eu creo, non sei quen o decía, non sei se eras tú, Laura, ou que me precedeu, Ana, pero que falabades de que as formas e a linguaxe que era moi importante, non? Entonces, bueno, eu non sei como funciona isto, porque non é o meu ordenador. Ahora, non, vese? Si podo ver o primeiro, que ademais puxe no adrede, hacia atrás, veña, para atrás. No feminismo no, no feminismo sempre para diante. Aí, non? O de pioneiros. Se vos fixades, a imaxe xa dice pioneiros, pois eu cambiaría eso por políticas feministas pioneiras nos concellos de Galicia, neste caso, non? Exactamente, eu cambiaría, porque a imaxe ao final sempre parece que estamos en situacións nas que nos gobernan os homes, permitídeme que falemos así. Entonces, para min, cambiaría eso de pioneiros por políticas feministas pioneiras nos concellos de Galiza, por si queda así para o seguinte día. Despois tamén me gustaría, para que durante a miña exposición pois vayades reflexionando, vou ler un texto, a ver se só me pasa a min, pero para que vos teñades unha idea. Este ano convócanos a necesidade de afianzar todos os avances conseguidos deixando de lado o ruído que pretenden facer algúns sectores ao sentirse ameazados nos seus privilexios adquiridos na sociedade machista cuns valores onde o papel da muller en xeral ao longo da historia foi ignorado e infravalorado. E agora sí que empezo coa miña exposición. Isto para que quede a modo da voso criterio, porque ao final, a ver se chegades á mesma conclusión que a min.
Para nós é prioritario este proxecto, como decía Lara, leva desde 2016. Entendemos a coeducación, que tamén saliu aquí en forma de corresponsabilidade, como un instrumento máis que necesario para, para paliar esa necesidade que entendemos que dende os estudios previos realizados ten a nosa mocidade, non? No sentido de que entendemos que os centros educativos son os mellores sitios ou establecementos ou espazos de traballo para traballar de forma crítica e reflexiva a colectividade e o feminismo de xeito individual e colectivo. Aínda que os avances son acuciantes, pois esas leyes todas que nos parapetan, pero a verdade é que siguen sin ser esos espazos neutrais que se necesitan para a educación en igualdade. Entendo isto porque síguense transmitindo esos valores, tamén creo que falaba Carmen Adán deles, valores estereotipados fundamentados na cultura patriarcal, porque é a nosa cultura. Entonces temos que seguir traballando para conseguir esa igualdade real e efectiva. E por eso entendemos que a coeducación é o mellor instrumento para esa transformación social que busca o feminismo, porque temos que facer políticas en feminismo e non avergonzarnos de ser feministas, como tamén decía Patricia, e decilo ben alto. E nós conseguimos, gracias ao traballo dos técnicos, das técnicas da Casa da Muller, pois ir implantando e mellorándonos en este proxecto, ¿no? Con unha acción integradora, transversal, multidisciplinar e multicultural tamén, porque nos tuvemos que ir adaptando os tempos, ¿no? Empezamos pois para unhas aulas, un alumnado moi determinado, pero a medida que fomos avanzando no programa vimos a necesidade de empezar en idades máis temperás. Tema que tuvemos que reflexionar moito co profesorado e coa comunidade en xeral, comunidade educativa, porque pensábamos que non entendían determinadas palabras, frases, actuacións, actividades por ter menos de 12 anos. Eu creo que hai que empezar a traballar canto antes mellor. Entonces adaptamos esta intervención ás novas formas de comunicación, que tamén saliu aquí, porque hasta, poucos anos atrás non eran tan utilizados os medios de comunicación actuales, as redes sociais, entonces tuvemos tamén que ir innovando e foi pois tamén un avance, creo que vamos a experimentar este ano por primeira vez nos centros escolares, adaptándonos ás novas tecnoloxías e ás redes sociales e adaptando esos contidos que vos decía ás distintas etapas educativas, con contidos de igualdade, utilización do aprendido, da aprendizaxe na vida cotidiá, das relacións interpersonais, dos afectos, das reaccións de convivencia e da resolución de conflitos, como pon aí. Non sei a que altura vou nas exposicións, pero creo que máis ou menos vamos ben, non? E os obxectivos, como vou apurando, que Laura díxome 10 minutos, pero ao final se convirten en 8, e eses 8 despois... Sí, bueno, pois esos obxectivos xa para non alargarme, construir unha identidade non sexista e non violenta, unha sexualidade saudable, unha educación libre desos estereotipos dos que falábamos, utilizando tamén a intelixencia emocional e a intelixencia artificial, resolver os problemas a través do pensamento crítico, porque son das que creo que, igual que o pensamento feminista, a filosofía sigue facendo moita falta nas escolas e o mellor había que retomar por aí un pouco para educar ese pensamento crítico que todas as persoas temos.
Tamén desmitificar o amor romántico, un dos obxectivos deste programa, e identificar ou previr a violencia de xénero, sobre todo aquela de baixa intensidade, a que en moitos casos coñecen como os micromachismos. Este programa socioeducativo ten estos contidos que vedes a continuación. Unha identidade non sexista, traballando o sexismo interiorizado e interiorizando a diversidade sexual e de xéneros. Estou falando de contidos, non de que apoyemos estas teorías. Masculinidades e feminidades, violencia de xénero e ciberviolencia, mitos e perxuicios da violencia de xénero, o amor romántico e a resolución de conflictos e a inteligencia emocional. Bueno, así moi por encima vou vos pasar, e se queredes consultar tamén yo trasladei a FEGAM o programa en sí completo e os resultados do ano pasado para que analicedes esos datos da xuventude, da mocidade de Lugo concretamente, pero que non vai diferir moito do resto dos sitios. E algún das novidades que temos este ano son as seguintes. Incluímos dentro deste programa o servicio de WhatsApp, un número de teléfono no que todas as persoas que o queiran utilizar de maneira totalmente anónima poden consultar, facer a súa consulta a través do WhatsApp, que non é ese número real, pero cando se lance se darán esos números a conocer en todos os centros de educación primaria e institutos da cidade, que, por certo, participaron o 95% de todos eles. Esos datos, como vos decía, tamén os teñen na FEGAM, se vos interesa. Unha asesoría presencial en todos os centros para tratar os temas de violencia, de machista ou outras violencias, e xerar ese punto de referencia informativa, sobre todo porque moitas veces non se sabe a onde acudir. Outro das novidades son os encontros abertos con pais e nais e a comunidade educativa en xeral, que se empezarán a realizar neste mes de marzo. E, finalmente, outra das novidades é un punto violeta itinerante a través de programas de dinamización que señan entretenidos para a mocidade e que teñan o seu impacto ou que necesiten dentro do traballo que se realiza para combatir esta violencia machista, donde tamén se traballarán xunto, que eran carencias, que tamén comentabades vos, o tema, os aspectos afectivos da comunidade LGTBI, porque a esas edades teñen moitas preguntas e tamén queremos ser ese soporte a través do Concello para que coñezan a través dunha información veraz que consideramos que é necesaria con personal especializado e non a través das redes, que moitas veces é onde se forman os nosos nenos e nenas. Así que, así moi rapidamente, casi sin respirar, conteivos o proxecto este, pero eu creo que, se me permitides, xa para rematar dúas cousiñas. A evolución da violencia machista en idades temperás é desoladora. Estamos falando de que nos últimos 4 anos en España máis de 20.500 nenos e nenas están sufrindo violencia machista, que se recibiron peticións de axuda de máis de 390.000 solicitudes de axuda, teléfonos, centros educativos, a través de eso, que de gravidade alta eran o 70%, de urxencia alta o 53%, que diariamente existe violencia contra nenos e nenas do 54%, e que esta violencia perpetúase no tempo máis de un ano no 63% da mocidade de Lugo.
esta violencia en adolescentes, a violencia de xénero, incrementouse nos últimos 4 anos casi un 90% dende a COVID. Estamos falando de cifras, a mí non me gusta, pero decía o antes que temos que falar deso para poñer os pés na terra. Para poñer os pés na terra, é dicir, non estamos acabando coa violencia machista, non se está, creo, a crítica personal, non estamos a facer ben o traballo porque os datos son demoledores. A violencia de xénero en adolescentes, o 100% é contra as mulleres, este aumento, que teñen unha media de 16 anos e que o agresor, na maioría dos casos, é a súa parexa ou novio, home. E a violencia no entorno, violencia de xénero no entorno, incrementouse tamén un 87,7%. Aquí sí que afecta os dous xéneros, 56% a mulleres e 43% a homes, pero o máis grave, que se dá a partir, ou que a media é desde os 10 anos dos menores, de nenos e de nenas. Normalmente, o agresor é alguén do entorno, e no 90% dos casos, seu pai. Polo tanto, eu creo que temos que sentar a cabeza, traballar en feminismo, e como xa perdín os papeles, como sempre, simplemente, bueno, decir que con estos programas e con todo o que levamos aquí exposto, con toda a teoría que sabemos, temos que empezar a aplicar políticas feministas donde o foco este sobre o agresor, non sobre as víctimas, porque quenes teñen que recibir pois o castigo social son eles e non as mulleres, non sentirse vixiadas, non sentirse pois en moitas situacións que pola estrutura orgánica, funcional das distintas administracións, institucións, asociacións nos vemos sometidas, simplemente para rematar, eu creo que a igualdade é o progreso para todas e para todos, é o noso dereito, falando de dereitos humanos, é a nosa necesidade vital, e o feminismo é a súa vacina. Porque é a que nos vai pois a eliminar esa visión androcénica social que aínda está moi instaurada. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Ana. Pois ora ten a palabra Alejandra Pérez, que é unha coñecida desta casa ademais, alcaldesa de Bergondo, e que vai a presentar un programa tamén moi novedoso, que leva xa un tempo, verdad, rodando. Bueno, un pouquiño. É un programa senlleiro, non? Un programa propio que ten o Concello que se chama Bergondo en feminino, vale? E que nos lo vai a explicar. Cando queiras. Sí. Déxame un segundito. Que? 2 anos. No, dende o 19. Pois iso, bueno, 5, sí. Más o menos. Un segundo, nada máis, que xa... Que está o programa aí colgado, sí. É que o ten aí. No, é que web. está na Sí, web. claro. Entonces, como está na web, pois para que? Non hai internet? Sí. Sin conexión a internet, pon aquí. A ver se vai estar. A ver se está algo... Si non, nada, vos conto, pero bueno, que... Olvidéme facervos a pregunta. Ahora que me acordo mentras Alejandra busca eso. Dalle. Bueno, pois ese párrafo é parte dunha declaración institucional que estábamos todos os grupos de acordo hasta onte, e hoxe hai que quitala. Entonces a miña reflexión, como me chegou ahora estando aquí, digo, que ten de malo isto, non? A invisibilidade das mulleres. Por eso, o de a ver si son eu a rara, costa traballo entender o que me costa traballo. E por eso vos los traslado, a ver si vos parece a vos algo conflictivo. Aí está.
Vale, bueno, pois bo día, tamén así xa entrando en materia, moitas gracias a Fegan, a quen pensou que hoxe, bueno, pois era boa idea que eu estivese aquí, que poidera pois aportar un graniño de area. Como decía Laura, son Alejandra, son alcaldesa de Bergondo dende o ano 2008, levo pois no goberno dende o ano 99. Bergondo, para quen non coñeza, pois é un concello da área metropolitana da Coruña, pero un concello de preto, bueno, ahora non, ahora xa chegamos aos 7.000 habitantes, é o que ten de bo COVID, o que tivo de bo, que nos fixo aumentar. Cun orzamento aprox 7 millóns, pero bueno, cunha situación financiera boa. O sea, algúns pues, lles costa dicilo, outros non, pero efectivamente nos pasa. Eso non quere decir que non teñamos os problemas, que teñan moitos, e demais. Un concello en donde, obviamente, a alcaldesa é unha muller, unha secretaria muller, unha interventora muller, unha tesoreira muller, e en donde a xestión, pois, está mal o mellor que o diga eu, pero é boa, ou moi boa. Dirá, sí. Ben, que é Bergondo en feminino? Bueno, pois Bergondo en feminino é un proxecto que nace, bueno, xa non me fai falta o teléfono, deixa, porque xa está aí. É un proxecto que nace no 2019 cos fondos do Pacto de Estado, basicamente, non? En donde lle empezamos a dar voltas a que, bueno, de repente hai unha financiación extra, esta alcaldesa que vos fala busca financiación ata debaixo das pedras, a pesar da boa situación do concello, e, polo tanto, bueno, pois tamén dixemos, bueno, que podíamos facer? E pensamos nun proxecto en donde, como vedes aí, é un proxecto de visibilización de mulleres históricas do concello. O mellor nada novidoso con respecto a outros que xa o teñades, pero que nós non o tiñamos, non? En donde, bueno, pois eso, mulleres do concello que tuveran relación, que vivisen, que, bueno, ou que estean incluso pois enterradas ali. Mulleres históricas de moitos ámbitos. E, de feito, cal é quizá a novidade que partimos nós, e é que o facemos a través dun proceso de participación, en onde, de feito, empezamos a decir, bueno, vamos a convidar, a facer uns obradoiros participativos, e que vai a salir daqui? Bueno, non van salir mulleres, que va, isto vai a ser un desastre, non van salir. Non, funcionou. A verdade, tivemos unha boa participación, xente que formou parte deses obradoiros participativos que acudiu un día, e a semana seguinte, e a seguinte, e efectivamente a partir de aí se empezaron a construir uns dando unha idea e outras e demais. Que conseguimos con eso? Bueno, pois investigar e divulgar a historia desas mulleres pioneiras, lle chamamos, a nivel local e global. E ao final constituyen referentes positivos e liberadores. Pois sí. E donde nos atopamos, ademais, de todo, non? Porque empezaron a salir figuras que, ao mellor, pois a todas se nos viñan á mente en aquel momento, pois escritoras, referentes incluso políticas, pero logo tamén empezaron a salir, bueno, pois mulleres con oficios pois máis femininos, non? Tamén para aquelas épocas, non? Que fixemos no 2019 no momento en que tiñamos a esas referentes? Bueno, fixemos uns pequenos libriños, non? En donde puxemos unha moi breve biografía de cada unha desas mulleres a que lle dimos visibilidade. No primeiro deles, Inés de Rivadeneira, Xaviela Fraga, Filomena Dato, María Miramontes, Jacinta Landa, María Fernández Sánchez, María Antonia Calviño do Campo, Mercedes Núñez Targa, Luisa Viqueira Landa. Por que me gusta ou por que quero decilas? Porque algunhas destas, ao mellor vos sonan, outras non vos van a sonar, porque unha delas foi unha parteira da parroquia de Lubre. E outra foi unha muller que traballou arreo para sacar a súa familia, en donde a súa parella, o seu home estivera preso. Bueno, é dicir, moitas situacións moi diferentes, e outras son insignes escritoras, como pode ser Filomena Dato. E destacan, bueno, pois eso,
O compromiso, ben o común, a sororidade e a valentía para rachar cos estereotipos de xénero. Quedaron invisibilizadas durante moito tempo e o que queríamos nós é precisamente eso, sacalas á luz. Que máis fixemos no 2019? Empezamos no 2019, fixemos un roteiro para dar a coñecer un día de choiva, un roteiro en autobús polas distintas zonas da parroquia, en donde, en algúns casos fomos a un pazo, en outros casos fomos a unha casa abandonada, en outros nunha finca en donde aquí viviu supostamente, en outros casos a un cementerio, onde fixemos unha xornada moi bonita precisamente desa divulgación. Elaboramos os panskins. E logo, o seguinte paso foi a sinalética, foi nomear os centros sociais de Bergondo cos nomes destas mulleres. Algo que tamén non será nada novidoso, pero que no rural, en donde un concello como nós, como Bergondo, que non ten rúas, porque todos son lugares, é un concello, xa dixen antes, da área metropolitana da Coruña, pero é un concello moi disperso, con unha fisonomía rural, e en donde non hai rúas, entonces non hai nin rúas dedicadas nin a homes nin a mulleres. Polo tanto, si fixemos esta sinalética e en estas parroquias temos un pequeno centro social onde facemos algunha de todas esas actividades que tamén dixastes na mesa anterior, e lles dedicamos e levan o nombre de muller, levan o nombre de Filomena Dato, de María Dolores Miramontes Matos, de Maruxa Dochelo, de Luisa Viqueira, Xaviera Fraga, etc. Estes acordos, que ademais tuveron que pasar, obviamente, por un acordo plenario, foron acordos plenarios por unanimidade, non? E a verdade é que iso demostra que non é unha cuestión política, que ao final non é unha cuestión, máis que política, sí, non é unha cuestión de partidos políticos, mellor dito, porque xa digo, foi algo que non foi para nada discutido o nomeamento destes centros sociais co nome destas mulleres. E aseguro-vos que ao mellor podía haber outras opcións, pero tamén é certo que ao nacer desa participación e de involucrarse os veciños e as veciñas nesas mulleres, nesas persoas, non houbo discusión. Podíamos estar pensando uns en outros, non houbo discusión, cando nestas cuestións ás veces, pode haber certas tiranteces, non? Non solamente nomeamos os centros sociais, incluso houbo unha que tamén partiu a través de dunha petición veciñal en donde un lavadoiro leva o nome de muller e o leva tamén, porque é unha desas persoas, unha desas mulleres que se dedicaba a limpar os lavadoiros, porque é certo, se non nos limpaban elas, así están como están hoxe, non? Non sei nos vosos concellos, no meu, os lavadoiros, por desgracia, acaban estando nun estado lamentable porque non hai tempo tampouco ni medios para mantelos nun estado decente, non? Que máis fixemos? Elaboramos unhas, obviamente, como nomeamos os centros sociais con eses nomes, fixemos tamén unhas placas de metacrilato, en donde ali facemos unha breve reseña da súa biografía, e tamén un código QR que os leva a unhas pezas, a unhos vídeos, non? Aquí vedes, este é o pasquín que vos estaba ensinando, Bergondos en feminino, camiños de igualdade, e este segundo é o segundo, porque continuamos tamén, é dicir, é moi sinxelo, pero sí que seguimos sacando mulleres. Antonia Pato Pardo, María Vázquez López, cociñeiras que incluso chegaron a cociñar supuestamente supuestamente non, está demostrado para Alfonso XIII, Natividad Martínez de Pan, Indalecia Pérez de Mesa, Carmen Miramontes Vidal, a do lavadoiro que vos dicía antes, non? E todo isto, xa digo, con diferentes accións, logo tamén con accións de
un roteiro xa non en un autobús, é dicir, pois o día que poidemos inaugurar, porque además, claro, con todo isto nos pillou o COVID, que fixemos para inaugurar os centros sociais cos nomes destas persoas, pois nada, ir ali embozados, poñer a placa e nada máis. Si que é certo que cando despois poidemos facer xa na segunda edición, xa poidemos facer un acto máis bonito e facer un roteiro camiñando e ir vendo, pois, incluso para algunha xente que non coñece de todo o concello, pois diferentes espacios. Que máis fixemos? Editamos tamén este libro, Etnografía dos coidados para tempos da pandemia, porque claro, como decía, nos tocou a pandemia aí no medio e non podíamos facer todas este tipo de cuestións tamén de obradoiros participativos e demais, e o que fixemos foi unhas entrevistas a 6 mulleres en donde precisamente elas foron cuidadoras durante prácticamente toda a súa vida. Un libro que neste caso contamos coa colaboración da Deputación da Coruña para a súa impresión. Está todo en aberto, podedes ver aí, porque está colgado aquí na páxina web, non? E todo isto, aquí era tamén onde quería chegar, isto que vedes aquí é un mapa aprox do Concello de Bergondo, en donde podedes ver que conta con diferentes puntos. Neste caso, por exemplo, María Fernández Sánchez, en donde si pincho me leva ao Centro Social de Louvre e me leva no Google Maps ata onde está, é dicir que seguindo o mapa podemos facer ese roteiro xa virtual ou físicamente ali, e en donde tamén me engancha con un vídeo en YouTube en donde, despois de que saia este can e a publicidade, pois entón aquí explica a historia, neste caso, de María Fernández Sánchez, que foi a parteira da que vos estamos. Empezan todas con unha peza. Estás na parroquia de Louvre, cuxo centro social está dedicado á figura de María Fernández Sánchez, e nos conta quen foi esta muller a través tamén da inestimable colaboración das súas familias. Neste caso era moi importante poder ter algo da súa biografía, contar con fotografías e demais para poder levar a cabo estas pezas. E logo xa, o último que fixemos, tamén incorporado no programa de Bergondo en Feminino, foi a intervención no mobiliario urbano co diseño dun banco, o Banco da Igualdade, que foi inaugurado o ano pasado, a través tamén coa participación dun artista local, en donde, como non temos estes grandes murais e demais, dixemos, o noso grao de arena o queremos facer a través destes bancos. E a partir dese banco de igualdade, xa dá lugar a outro proxecto, xa non é Bergondo en Feminino, que son os bancos para a xusticia social, que tamén é outro proxecto no que inauguramos este ano. E xa como remate, este proxecto se nos ocurriu presentalo ás boas prácticas, o Premio de Boas Prácticas de Violencia contra as Mulleres da Federación Española de Municipios, e fomos gañadores no apartado de ruptura de silencio, e alá nos fomos a recibilo a Madrid no mes de decembro. Eso era o que vos quería dicir así. Moitas gracias. Moi contenta. Vale, pois xa para rematar e antes da clausura, vai a ter a palabra unha muller moi importante do municipalismo galego, porque leva moito tempo ademais, baixo as mesmas siglas, cando as siglas iban ben, cando non iban tan ben, cando iban regulares, todo veces tamén nos pasa as mulleres, e era cando iban ben tamén, pero é certo que Sandra é un referente das alcaldesas nacionalistas de Galicia, entrou moi nova, politóloga, unha tía moi formada, recordo perfectamente cando chegou a coñecíamos todas, verdad, porque era moi nova, é certo, e bueno,
bueno, pois o seu traballo en Tomiño eu o coñecín ben cando estive no Goberno de España, porque, bueno, os proxectos eran tremendamente interesantes a hora de buscar traballo para as mulleres no Eido da Flor, que recordo ainda aqueles primeiros proxectos. Sí, que me acordo, do que fixemos en Galicia me acordo perfectamente. E de Tomiño tamén me acordo. E entonces, bueno, pois é unha presencia, a mellor podía estar tamén na mesa de alcaldesas, pero era importante tamén que estiveran porque son proxectos senlleiros, non? E a oficiña de igualdade que ten agora o Concello, pois é unha oficiña interesante, porque non ten fin, Susana, hai concellos grandes e moi potentes, tampouco Betanzos, tampouco Tui, no, pero para que saibamos a veces as dificultades que sabemos de sobra, verdad? E entonces, concellos moi pequenos que sí, outros grandes que non teñen, outros que acaban de telo, pero non? E entonces, bueno, pois como suplen os concellos que tamén teñen máis recursos con oficinas como a que puso en marcha o Concello de Tomiño, prestando un servizo tamén pois singular, non? E bueno, pois nada, Sandra, encantada de que estes a palabra. É un placer estar en esta mesa, verdade, que é unha honra compartir mesa con estas mulleres. Bueno, creo que temos que sentirnos moi orgullosas todas de que todas, dende cada unha das súas responsabilidades, pois levamos a cabo, non? Pois políticas que van a facer que a igualdade avance, non? En isto creo que tamén temos que decilo, non? Ser muller, ocupar un posto de poder, exercer o poder en feminino, e facelo ben, me gusta que Alejandra dixera, e xestionamos ben, temos que decilo, porque senón o único que facemos así con esa modestia é invisibilizarnos. E eles o dicen sin ningún empacho, así que nós tamén temos que decilo, porque o silencio precisamente é algo contra o que estamos loitando, non? E a invisibilización. Bueno, pois eu vos poño así en contexto. Eu cheguei ao goberno hai 17 anos, o goberno do Concello de Tomiño. Tomiño é un concello do sur da provincia de Pontevedra, raya con Portugal, raya de Río Miño, maravilloso, temos unha eurocidade, coa que facemos políticas en común con nosos veciños de Vilanova de Cerveira, que seguro que moitos coñecedes ou moitas por ir ali á feira, ao mercadiño do sábado. Bueno, pois Vilanova de Cerveira e Portugal en xeral, direivos que custa bastante facer con eles e colaborar para temas de igualdade. Isto aquí que non nos escoitan ninguén, bueno, pois aínda hai países que están un pouquiño máis reacios a este tipo de cousas. Mesmo así, nestes últimos proxectos PopTech hai unha parte que me empeñei e que vai con tema de igualdade. Isto xa para min un avance e un orgullo. Bueno, dito isto, 14.000 habitantes, 108 kilómetros cuadrados, enorme, dispersión pura, somos o paradigma da dispersión. Outro día me dixeron que na Facultade de Xeografía o estudian como exemplo, digo, vaya por Dios, co que encarece iso, non? Porque somos un paisaxe, somos rurales, pero non somos un rural ao uso como un se imagina, pois o interior de Galiza, senón que somos un urbano, que tamén escoitei algunha socióloga falar deste término. Un urbano, é dicir, bueno, un continuum de ocupación do espacio. Ahora, imaginadevos os recursos que fan falta para cubrir as necesidades dese continuum, pois a nivel de abastecemento, de auga, de saneamento, de luces, de xestión de cualquier recurso que da nosa competencia, non? Un parámetro tan característico de Galicia, bueno, pois esa dispersión e que pouco se ten en conta, non? A hora do financiamento, porque aquí tamén temos que falar de cartos e de compromiso económico, non? Bueno, eu creo que hai 17 anos a aposta esta de un goberno encabezado por unha muller, unha lista encabezada por unha muller, foi unha aposta arriscada, que por unha serie de circunstancias saiu ben e que non achaco para nada a mi gran competencia ni liderazgo, por lo menos en aquel momento. Pero funcionou e creo que unha cousa que tiñamos clara dende o equipo que formábamos, dende o BNG, era que as políticas de igualdade daquela unha cousa extraña, pois iban a formar parte do noso ADN como goberno local. E digo extraña porque, bueno, viñamos de 24 anos, de un alcalde, un señor moi querido, moi respetado, cunha concelleira que, por suposto, levaba servicios sociales, non? Bueno, era un pouco o paradigma de todo o país, nada tampouco demasiado raro.
Tomiño é un concello, cando nos chegamos, un concello con economía agrícola, como decía e lembraba Laura, pero unha agricultura moderna, baseada na planta ornamental, na flor cortada, na hortofruticultura. Te vas, Susana. Nos despedimos e te agradecemos moito que viñeras. Xa o digo eu. Ela que quixo facelo sin facer ruido e de repente... Non te preocupes, e agradezo moito a túa xestión sempre atenta na Secretaría Xeral de Igualdade tamén cando te tocou. Así que é un placer. Bueno, continuamos. Entón, un concello, pois, eso, agrícola, pero, bueno, unha agricultura moderna, baseada eso, na flor cortada, no viveirismo, non no autoconsumo, empresas que exportan a súa maior porcentaxe a Europa, etc. Bueno, o 90% da man de obra, o 90% mulleres. Cando nos chegamos ao goberno se organiza unha feira que levaba anos organizándose, a Mostra de Cultivos, que sigue organizándose, inauguración da feira, non había ningún 5% de mulleres. Claro, este é o tema da visibilización, non? Por lo tanto, un dos nosos obxectivos, a visibilización, o ano seguinte, para que os empresarios dos viveiros viran que o 90% da súa man de obra que eles sabían eran mulleres, fixemos unha exposición de fotografía ali, na mostra, para que as viran. Estas son as vosas mulleres, maravillosas, traballando, etc. Bueno, creo que tanto levamos insistindo neste tema da man de obra do sector agrícola que, bueno, fomos conseguindo cousas, non? Grazas a iso e tamén ao cambio xeneracional temos mulleres empresarias, a presidenta da Asociación de Cultivos do Baixo Miño é unha muller, é dicir, eu creo que demos grandísimos pasos. Melloráronse tamén as condicións de salario, de traballo, de conciliación. Digamos que temos unha xeración de mulleres ao frente tamén nesas empresas que son feministas e que son xente que se preocupa polas súas traballadoras. Eu creo que avanzamos. A visibilización, que era un dos nosos obxectivos e que eu sempre me chama a atención pois nesa mostra de cultivos, pois conseguiuse, por suposto, levaba aparello en todos os ámbitos, non? Bueno, pois nas homenaxes, na selección da programación cultural, na Semana de Educación que temos como referente no noso concello, pois sempre hai, por suposto, paritaria, tamén na recuperación da memoria histórica e fixemos eu creo que un gran traballo ca recuperación das mulleres represaliadas. Isaura Gómez, por exemplo, que foi que viviu no noso concello, unha muller que tamén, bueno, non pasaba de ser a viúda de un fusilado, pero Isaura ten unha vida propia, era unha muller que escribía, que defendía que se votara o estatuto, que escribía poesía, unha muller que arriscou a súa vida por defender os fuxidos. En fin, puxémola a ela no foco tamén, non? Editamos unha publicación, a futura biblioteca que se vai inaugurar vai levar o nome de Isaura Gómez. Recuperamos tamén a memoria de Josefa García Segret, unha muller que escribiu un libro que se titulaba Bajo las dictaduras, traducímola, unha traductora, por certo, María Alonso, Premio Nacional de Traducción, que vive no noso concello, o traduciu ao galego, e a editamos dentro do concello como parte desa recuperación da memoria, non? Recuperamos a memoria de homes, pero sempre de mulleres tamén. Bueno, pois eso é un pouco o traballo que fixemos a nivel de visibilización. Outra das, e polo que basicamente estamos aquí hoxe, non? Pola creación da Oficina de Igualdade. A Oficina de Igualdade, bueno, pois é un recurso permanente para as mulleres do noso concello ante a dificultade por diferentes motivos de establecer un CIN, dificultade económica, burocrática. Nos entendemos que o CIN, hai un CIN que está na Guardia, na nosa comarca, pero precisamente para evitar esa doble victimización de percorrido polas administracións, nos queremos un CIN máis cercano que poida atañer aos concellos de Tui e de Tomiño, non? Bueno, pois esa
esa burocracia e todo o que acontece e a veces as vontades políticas tamén, bueno, aínda non conseguimos chegar, pero nós tiñamos claro que temos que ter un recurso para as mulleres víctimas de violencia, para as mulleres que están en situación de vulnerabilidade, para as mulleres que teñen dificultades, e por iso montamos a nosa propia oficina de igualdade con unha asesora xurídica e agora recentemente coa incorporación dunha psicóloga, o cual lle dá pois tamén todos os servicios no seu concello, non? A Oficina de Igualdade, ademais de atención a mulleres en situación de dificultade, ten tamén unha misión moi importante que é o tema da formación, non? A formación, a educación, para iso fixemos unha diagnose nos centros educativos de en que situación está a igualdade, e en base a esa diagnose pois estamos a dotar aos centros educativos sempre escasos pois de recursos para poder levar a cabo cursos, etc. Somos nós quen impartimos esses cursos nos colexios e sobre todo no instituto, no que temos máis de 500 mozos e mozas que cada vez máis as mozas agora xa conocen o recurso da Oficina de Igualdade, pois desgraciadamente tamén utilizan o servizo e temos que afrontar novos problemas de novos xeitos. Non é o mismo, pois a violencia de xénero a que vimos acostumados, doméstica, etc., que esta nova violencia que se manifesta en forma de control, en forma de acoso, en forma de, con múltiples facianas, non, redes sociales, implicación de todo o que ten que ver con redes, etc. Polo tanto, aí estamos tamén moi atentos a darlle a ese Instituto de Tomiño pois os recursos e as ferramentas a través de cursos, etc., para que teñan, non? En canto a atención a víctimas, eu quero destacar aquí a coordinación entre forzas e corpos de seguridade. Para nós, Policía Local e Guardia Civil, fundamental a maneira de coordinarse e coa delegación do goberno tamén, non? E por poñervos un exemplo, pois no ano pasado, que uso así de referencia, non? Máis de 60 mulleres precisaron desa atención xurídica, 15 tamén atención psicolóxica, todas elas víctimas de violencia, 29 necesitaron axuda para a xustiza gratuita. A meirande parte das mulleres están en situación de desemprego ou contratadas a tempo parcial, o que amosa, pois é un escaso nivel de ingresos e de recursos económicos e de independencia económica, que é o que precisamos das mulleres que chegan ao servizo, non? O 69% destas mulleres teñen fillos ou fillas menores de idade. O 80% das usuarias de servicio teñen entre 25 e 55 anos e todas as mulleres atendidas polo Servicio de Atención e Apoio e Acompañamento Psicolóxico presentan distintos niveis de ansiedade, hipervigilancia, trastornos do sono, trastornos da alimentación, destrucción da autoestima, etc. Neste momento, ademais, temos que unir un problema importante a esta situación, que é a falta de vivenda e a imposibilidade de separarse a veces hasta físicamente do seu maltratador, do seu agresor, non? Nós estamos coa oficina de violencia, coa oficina de igualdade, moi pendientes de todo isto, pero gustaríanos dar un paso máis, que esperemos que podemos sacar adiante, que é o tema do CIM, e facelo en conxunto con TUI, non? Eu xa me puxen deberes, eu vou a visitar a Ana xa, que é unha mancomunidade xestionada por varios concellos, polo tanto, diso se tratan estas xornadas, de aprender, de colaborar, e eu creo que hai algo que tamén é unha maneira de facer do noso goberno, non, que é a transversalidade, non, na igualdade, do feminismo. O feito de que a igualdade sempre sexa menos 4 anos que non foi posible, pois foi levado pola alcaldía, por min mesma, eu creo que iso lle dá pois un feito distinto á maneira de facer, non, e do goberno. Quero decir, e en eso temos ventaxas tamén as mulleres concelleiras e alcaldesas, non,
ser capaces de proxectar esa transversalidade, non só no Departamento de Igualdade, que por suposto, sino tamén no urbanismo, na educación, na facenda, etc. No urbanismo, pois, a veces no Departamento de Urbanismo vamos a facer unha senda, pero claro, bueno, esta senda non llevamos a por luz, porque claro, é que un gasto loco, porque non sei que. Se unha senda non ten luz, non é segura. Se non é segura, non é libre para as mulleres. Se non é libre, pois non debemos facelo, porque as mulleres aí non van a estar seguras. Entón, aplicar esas gafas violetas a todo o que se fai e a todo o que se quere facer no Concello, pois a min pareceme que a transversalidade é importante, non? E igual que no urbanismo, apostar por espazos públicos de calidade, como levamos feito no Concello de Tomiño. Bueno, aprendemos moito co Plan Ágora da Diputación de Pontevedra, con Ángeles Durán, cos espacios seguros, cos espacios para as mulleres. Dice Francesco Tonucci que o espacio público seguramente é o espacio máis democrático, non? Porque é o único que lle queda aos máis pobres, cando non tes nada, cando na casa non tes recursos, sempre tes a dignidade do espacio público. E ese é unha intervención moi feminista, porque as mulleres son as que menos recursos teñen, son as que máis utilizan os servicios públicos, o espacio público, o servicio de atención, o servicio de axuda no fogar, as ferramentas de conciliación. Nós somos o único concello que ten, en este momento, 2 escolas infantiles, un centro de día, Galescola daquela tamén coa intervención de Carme Adán. Bueno, temos que dotarlle de recursos, porque os recursos públicos, as maiores beneficiarias, as que máis o precisan, somos as mulleres, non? Por eso, bueno, pois esa máxima de que todo o privado é político, non? Temos que, as mulleres que estamos bueno, pois que detentamos o poder, que ocupamos o poder por méritos propios, temos que exercelo e exercer ese poder en feminino. Por iso é un orgullo estar aquí, que todas aprendamos, nos realimentemos e, bueno, pois esta perspectiva a levo a onde quera que vou, porque tamén son a presidenta do GDR e xa empezamos a organizar o Foro da Muller, visibilización das mulleres no rural, as mulleres emprendedoras. Bueno, cada vez que xuntamos mulleres, bueno, é que de repente xurden lazos, hai unións, hai sinerxias, somos capaces de facer cousas, aprendemos, etc. No? Por iso que é moi positivas estas xornadas e outras que se fagan para intercambiar experiencias, e eu a vosa disposición. Moitísimas grazas por organizalas, de verdad. A verdade é que traio preparado coa axuda do persoal desta casa un discurso para clausurar esta xornada moi institucional que me vou a saltar de cuajo porque estou encantada de estar aquí. En primeiro lugar, pido disculpas por non poder asistir dende o comezo, dende pola mañá, por cuestións do meu concello que me foi imposible vir, pero dende que cheguei a verdade é que é un placer. Así que eu vou facer algo como Alejandra. Parabéns a esta casa por organizar xornadas como esta. Estou encantada de que na FEGAN desenvolvamos este tipo de xornadas. Decía antes Patricia algo que non me chamou a atención, teño que decilo. Ela é a primeira secretaria desta casa. Mentres estaba aí busquei, evidentemente tampouco me sorprende, só houbo presidentes homes da FEGAN. Eu son vicepresidenta executiva da FEGAN, non sei as que houbo. Son a única en toda a historia. Anda, son a primeira en algo, porque non son a primeira alcaldesa de Betanzos. Pois, se somos máis da metade da poboación, como é posible que exista este tipo de porcentaxes nos órganos de decisión? Pois aí, como decía Carme, estánse facendo moitas cousas ben, pero queda tanto por facer, tanto por facer. Bueno, vou ao discurso. Bo día a todas e a todas.
quero comezar dicindo que para min, como muller, como alcaldesa e como vicepresidenta desta casa, é un privilexio clausurar esta xornada. Permitídeme que de forma especial agradeza a Aina Calvo, secretaria de Estado de Igualdad e contra a violencia de género, que tivo que marchar, e a Elena Ribo, consellera de Promoción, Emprego e Igualdade, que compartiran a apertura desta xornada con noso presidente aquí na Casa de Todos os Concellos de Galicia, na FEGAM. Quero agradecer tamén a todas as persoas que asistiron a esta xornada, ben de xeito presencial ou a distancia. Estou segura de que se en vindeiras edicións que haberá, Patricia, haberá vindeiras edicións, seremos máis. Quero agradecer enormemente, lamento moito non poder chegar a tempo para escoitalas, a presencia das 3 monstruas, e hai que decir que estiveron na mesa 1, Carme Adán, Laura Seara e Susana López Abella, porque as 3 son un referente para todas, non vou a decir as mulleres, eu creo que para todas as persoas que de verdade creemos na igualdade neste país, sodes un referente. Susana marchou, eu que non comparto a súa ideoloxía para nada, teño que decir que sí a honra, o traballo que desenvolveu na Secretaría Xeral de Igualdade, porque sabe do que fala, cree no que fala, e iso está máis alá, neste caso en moitos máis, desa ideoloxía que moitas veces nos separa e que moitas outras nos une e nos debe unir. Así que as 3 monstruas, gracias. Gracias polo traballo feito e gracias por estar hoxe aquí e gracias por abrirnos un camiño que do que non imos a dar ningún paso atrás. Ningún paso atrás. Só para diante. Ben, esa foi a primeira mesa, non puiden estar, verei a grabación. A segunda mesa, encántame o título, Innovando en Igualdade dende os pequenos concellos. Aquí estiveron as miñas colegas, e si as escoitei, as alcaldesas de Salceda de Caselas, de Pobra, de Tribes, de Folgoso do Courel, e non estivo a alcaldesa de CEE por cuestións de saúde, pero sí a concelleira de Igualdade dese concello. Gracias por estar e por amosarnos esas cuestións novas en igualdade dende os pequenos municipios. E agora, finalmente, coñecemos algunhas desas boas prácticas municipais da man do CIN da Mancomunidade do Salnés e dos concellos de Lugo, Bergondo e Tomiño. A miña reflexión sobre todo o aprendido hoxe é clara. Os e as representantes políticas temos o deber de ser axentes de cambio e temos que seguir implementando políticas inclusivas, sensibilizando a poboación e fomentando a participación activa de todas as persoas tamén na toma de decisións e moi especialmente dende o ámbito local. Porque a pesar dos avances que foron moitos nas últimas décadas, é verdade, é innegable, as mulleres, como mostran os indicadores de desenvolvemento humano das Nacións Unidas, seguimos a ser as grandes discriminadas en todo o planeta. Eu, neste punto, volvo a saírme do guión, súmome a esa frase que fago miña de que se somos aproximadamente, xa non vou a decir máis, a metade da poboación, non podemos ser un colectivo. Non queremos ser só un colectivo, queremos ser a metade da poboación que somos, con todo o que eso implica. Queremos ser
a metade en todo. É fundamental para cambiar o estado das cousas innovar dende os gobernos municipais, o que significa readecuar as estruturas da administración, os mecanismos de interacción coa cidadanía e o marco institucional de goberno a un novo escenario, de tal xeito que os resultados sexan mellores, tanto na calidade das accións e dos servizos como na gobernabilidade democrática e na confianza, falaba Lola, dos cidadáns, tamén na confianza dos cidadáns. Moitas mulleres iniciamos a nosa vida política nas corporacións locais e non só se trata de que cheguen máis mulleres á política, que tamén evidentemente é necesario, tamén trátase de que cheguen máis mulleres dentro de toda esa diversidade de mulleres que temos, mulleres no eido rural, mulleres xóvenes, mulleres maiores, por que non? Toda a diversidade que temos como mulleres. Existe outro tema preocupante que debemos mencionar, que xa se falou aquí e que nunca debemos esquecer, que é o da violencia contra as mulleres. Isto é unha realidade en todos os países do mundo, é unha realidade no noso país, é unha realidade nos nosos concellos, e aquí sí que vos vou a pedir a todas e a todos que non nos deixemos, que non participemos xamais dese negacionismo que o que fai é retroceder en moitas deses avances que acadamos neste tema. Ese negacionismo só implica retrotraer a muller a ámbitos dos que hai moito tempo debeu saír e debe seguir saindo, e invisibilizar unha realidade que está aí ao noso carón, nos guste máis ou menos e non nos gusta nada, pero que existe, e que negala só axuda ao agresor. Aquí falábase de políticas que van no camiño de erradicar esa violencia de xénero. Evidentemente non está erradicada, non recordo que a alcaldesa o decía hai nada, pero creo que estamos no bo camiño. Xa marchou María de Ben, Betanzos onte entrou a formar parte, pediu a adhesión ao sistema Biogen, por fin. E aquí vou a decir, e o vou a decir públicamente, que tardamos non por falta de vontade política, senón por moitas trabas, coa miña ou nosa betanceira policía municipal. Así de claro. Así de claro. Pero por fin. E tampouco temos fin, Sandra, pero deste ano non pasa. Con reparo suspensivo de intervención, non, deste ano, con reparo de intervención porque non é unha competencia propia, pero non pasa, sinto moito. Betanzos ten algo máis de 13.000 habitantes, é cabeceira comarcal, na nosa comarca non existe un CIM. Si é verdade que há, non sei exactamente, 6 kilómetros de Betanzos, 5, hai un CIM, que é o de Coirós, que é un municipio con 1.500 habitantes aproximadamente, que ten CIM dende hai máis de 20 anos, ao que están adheridas as mulleres de Betanzos, pero ao que para ir ao CIM, primeiro problema é o transporte público, non existe. A comunicación é horrible, por exemplo. Pero, bueno, non vou a entrar aí en cuestións de por que nuns concellos de 1.500 habitantes sí e noutros de máis de 13.000 non. O que sí quero decir é que deste ano non pasa, teño aí a miña técnica de igualdade, deste ano non pasa que en Betanzos exista CIM, a pesar do reparo de intervención. Ben, sigo.
A fortaleza das mulleres, o noso traballo e as nosas múltiples capacidades son aínda hoxe o recurso máis desaproveitado da humanidade. Aí queda eso, frase lapidaria. Existen mecanismos que nos axudan a mellorar a nosa participación, as cotas e outras fórmulas que promoven a nosa participación na vida política son importantísimas. Ogallá non fosen necesarias, pero sí creo que son importantísimas, porque axudan a corrixir décadas de desigualdade, pero tamén o apoio e o traballo de concienciación que realizamos no noso día a día dende os concellos. E hoxe aquí vimos claros exemplos. Xornadas como esta creemos que son claves. Cada un e cada unha de nós podemos realizar esa labor de concienciación dende as diferentes responsabilidades que temos. Necesitamos, insisto, máis mulleres nos cargos de representación, nos espazos políticos, nos centros de poder económico, en definitiva, nos postos de toma de decisións, romper eses teitos de cristal que xa estamos fartas de escoitar, de falar deses teitos de cristal, pero que aí seguen. Rompimos, espedazamos cachiños, pero aí seguen. Por tanto, creo que xornadas como a de hoxe son fundamentais. Eu aprendín moitísimo. Dá igual concellos pequenos que concellos máis grandes, dá igual rurais que, non sei como dixo unha alcaldesa aquí, rururbanos que urbanos. Aprendemos de todos. Así que, como di o título desta xornada, aí queda eso, os concellos galegos somos pioneiros nas políticas de igualdade e estamos na vanguarda. Non me estendo máis, é moita hora, gracias por participar, gracias a todo o persoal que a fixo posible, bo día a todas e a todos e a seguir traballando en igualdade.